Os traballadores de Correos mobilizáronse esta mañá para reclamar unha dotación mínima nos orzamentos do Estado que lles permita cubrir o custo real do servizo que prestan. Segundo indican, esta cantidade non debería baixar dos 230 millóns. Dende os sindicatos lembran que o ano pasado se recortaron 123 millóns e que para este ano está previsto unha baixada de 60 millóns. Segundo din, esta reducción repercute no servicio que Correos presta á cidadanía e nas súas contas de resultados, ademais de afondar na precariedade laboral dos traballadores. Y desde el momento que se implanta ese recorte no se respeta ni el mínimo personal que debe haber, tanto en el reparto como oficina, que sistemáticamente en el momento que una persona se jubila en una plaza completa ya se pasa o a no cubrir o a cubrir ya una jornada parcial, que nos estamos dirigiendo a lo que es el minillo de toda España, una jornada parcial, y a la hora cuando salen las plazas en el concurso de traslado ya también va directamente una jornada parcial. Entre as reclamacións dos traballadores están a financiación do Servizo Postal Universal, que se está descoidando sobre todo no rural por falta de persoal, o desbloqueo dun plan estratégico que lles permita medrar actuando nun mercado potencial en crecemento como é o da paquetería, e a activación da negociación colectiva paralizada dende o 2013 para a aprobación dun novo convenio. Xa que o goberno anterior estaba a decir que o crecemento económico subía entre un 3 e un 3 e pico por cento, eso ten que repercutir, por un lado, no salario dos traballadores de Correos, que cada vez teñen e soportan máis cargas de traballo, nas condicións de traballo, nos dereitos dos traballadores e recuperar empleo perdido. Nos últimos 8-10 anos perdimos 15.000 postos de traballo en todo o Estado. Na provincia de Pontevedra, para ser exactos, cerca de 187 traballadores e traballadoras. Trasladarán ao novo goberno as peticións que lle viñan facendo o goberno saínte e agardan ser convocados para sentarse a falar. Como o goberno saínte non nos escoitou, así como o resto de grupos parlamentarios no Congreso sí que nos escoitaron e aprobaron unha proposición non de lei en favor do correo público e dos dereitos e os salarios dos traballadores de Correos, agora esperamos que con este goberno se senten, esperemos que sea bastante máis dialogante co anterior, e se senten e solucionemos, démoslle unha solución a 50.000 traballadores e traballadoras que hoxe nos están mobilizando en todo o Estado, e que esta empresa que nos creemos que ten futuro, pois que dure moito máis. Se non hai movementos por parte do Estado, están previstas novas mobilizacións a finais de xuño e folgas en novembro e decembro, coincidindo co Black Friday e o Nadal, datas nas que o servizo ten picos de traballo.